Como a vos profesionais, sabemos dos seus especiais coidados. Non vale calquera. Para poder facelo, requírese cualificación, equipo, profesionalidade e seguridade. En AMPA o temos todo. Por iso estamos acreditados para a retirada e xestión de residuos como amianto. Con AMPA, sen residuos e sen amianto. Pese de chantada suma 4 puntos en 2 partidos neste arranque da Liga. A pasada fin de semana xogaron diante do Laracha nun choque a domicilio no que non houbo goles, pero no que os de Alberto López proxectaron moita resistencia. Buf, o raro foi que fora un partido sin goles, porque a verdade é que houve bastantes ocasións de gol para poder ser un resultado de empate, que creo que é xusto para os dous equipos, pero con goles, un 2-2 ou un como mínimo, pois houbera sido o resultado normal do partido que as ocasións de gol que houve. Unha lectura moi positiva, para un equipo como nós en construcción, pois afrontar un partido en Laracha contra un recén defendido e un equipo co objetivo do ascenso a terceiro outra vez, pois poder competir de tú a tú ao partido, sobre todo a segunda parte, penso que estuvimos mellor que eles. Eles na primeira parte foron moi superiores na circulación de balón, non estuvimos ben posicionados no campo, houve moitísima distancia entre líneas, o equipo estuvo moi largo, moi lonxe do que queríamos, nos fixeron moitísimo daño por fora, as incorporacións dos laterales 2 contra 1, pero bueno, na segunda cambiamos o sistema de xogo, a entrada de Iván axudounos por dentro, ofensivamente creamos máis peligro, xa salimos mellor a contra, fixemos varias ocasións claras de finalización, estrategias ofensivas, e o equipo estuvo moi, moi ben, a un nivel competitivo moi bon, e sobre todo, que na segunda parte físicamente dimos mantido o nivel que tiñan eles, que era un ritmo de partido moi alto, altísimo, para ser o inicio de competición. O Laracha é un dos equipos que se postularía como opcións de ascenso a terceira. Poder xugar de tú a tú ao Laracha fora da casa, pois é para estar contento, ainda co resultado final, eles tuveron unha ocasión no 95 nunha estrategia que Javi estuvo espectacular e salvou un punto, pero penso que sobre todo o que temos que estar moi contentos por xugar de tú a tú a un equipo como o Laracha. Non era un partido para facer moitas variantes e cambios, sen embargo, houve oportunidade para que moitos xogadores tiveran minutos de xogo. Fixemos todos os cambios, ben é certo que tiñamos varias variantes, pero como iba o partido de igualado, pois ao mellor esperamos un pouco máis, porque era difícil entrar nun partido tácticamente con tanto ritmo, con tanta alternancia, mellor un xogador que entraba desde fora, pois lle costaba un pouco máis, fixemos o cambio táctico no descanso, despois os demais cambios foron un pouco por xogadores que xa estaban cansados e pediron o cambio eles, e un pouco por hacer algún cambio arriba, pero bueno, non era o partido quizás para facer máis variantes e máis cambios polo difícil que era entrar nun partido con tanto ritmo e con tanta disputa.